A arte escénica será protagonista da tarde do sábado en Carballedo. O Concello, en colaboración coa Área de Cultura da Deputación de Lugo, trae unha obra de teatro a cargo da compañía Xouxeres. O Concello organiza a representación de unha obra de teatro enmarcada dentro do proxecto Buxiganga da Deputación de Lugo e que vai a ter lugar esta representación este sábado día 27 a partir das 7 da tarde. Esta iniciativa da Deputación está a facer que máis de 24 compañías de teatro viaxen ao longo de todo o ano por diferentes povos lucenses. A Carballedo tocaronlle dúas pezas teatrais nunha, A obra titúlase eh, Ben mula Semula a Pousada, en realidade é unha obra de teatro que está conformada con, por dúas obras breves, eh, é unha comedia, eh, a, a primeira parte, a parte de Ben mula pois trata pois, a historia toda de un señor que quere vender a súa, a súa mula, como di o propio título. A segunda parte, posiblemente con maior dose de humor, é unha adaptación da obra teatral Hotel Cinco Estrellas, de Román Sarmentero, pero que neste caso leva por nome a pousada. Na pousada contase como debido a un temporal, se corta a estrada que vai a unha aldea e, e todos os viaxeiros que pasaban por ela teñen que facer noite e dormir pois na única pousada que hai e, nesa aldea. E o dono da pousada vai intentar facer o máximo negocio posible. Insistimos en que é para todos os públicos. Este sábado 27 a partir das 7 da tarde no salón de actos do concello.